en comunicación telefónica a un xogador do conxunto cullerdense. David Ferrer, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes, que Que tal? tal? Bueno, a verdade é que comezou ben o Olímpico B esta tempada, aí en terceira, e imagino que, o falábamos antes, a micrófono pechado, que claro, o obxectivo ten que ser, se é posible, retornar a esa segunda división. Sí, home, está claro que cando xogas o que nos gusta a todos é gañar, pois como objetivo, pois eso, cando podes estar mellor, pois intentar luchar por elo. Pero bueno, a temporada é larga e a ver como serán os partidos. Bueno, de momento as cousas marchan ben. Esta xornada goleada, poderíamos decir. Partido, imagino que interesante, sobre todo porque houbo moitos goles, 5-3. Sí, la verdad que bastantes goles, un pouco tamén empezamos perdendo 0-2 con algún pequeno fallo noso, pero bueno, o equipo supo reaccionar e a verdade é que foi unha victoria traballada, pero merecida. Dicía que partidos interesantes porque en este, o da segunda xornada, 5 goles, pero no primeiro 4 ante a Cultural Mariños. Sí, a verdade é que o equipo, se temos a xente, pois sí, temos xente para meter goles, de eso non cabe dúda. Entonces, ahora temos que traballar un pouco máis o que a defensa, que tamén son 6 goles en contra en 2 partidos, que eso ao final hai que traballalo. Pero bueno, non hai queixa da xente que temos arriba ahora metendo goles. Bueno, por lo menos partidos animados, con moitísimos goles e, sobre todo, o público asistente sí que está a disfrutar. Sí, a verdade é que sí, que son partidos que están na grada e gusta velos, porque ao final xa non é que ves os goles, é que ves emoción, que o resultado hasta a última hora pois non sabes o que vai pasar no partido, e eso ao final a xente pois lle atrae a hora de ver un partido. Bueno, non sei se o seguinte encontro sí que vai a ser bastante máis complicado porque hai un empate, aí o comentaba eu antes, son de momento 4 equipos que contan os encontros por victorias, un deles, o Atlético Arteixo, será o vosso seguinte rival. Sí, a priori pola clasificación está claro que vai ser un partido moi complicado. Non sabemos, non coñecemos moi ben o que equipo terá o Arteixo, un equipo novo, pero seguramente sexan un bo equipo tamén, ¿no? Entonces sí que vai ser un partido bastante complicado para os dous equipos seguramente. Bueno, eles contan co factor, polo menos en teoría, do seu favor de xogar en casa. Sí, bueno, eso do campo xa estamos maiores para pensar que vai, porque ademais a ser medidas prácticamente similares o de Arteixo e Vilaboa, pois non se veía notar tanto. Pero sería peor xogar nun campo pequeno, que aí sí que nos limitaría por estar acostumbrados a xogar en Vilaboa, pero non creo que se note moito o factor campo. Bueno, pues esperemos a ver si hai sorte, a ver si se consigue a terceira victoria consecutiva e se consolida o Olímpico B en esa parte alta da clasificación. Pois David, como sempre, moitísimas gracias por atendernos e moita sorte. Moitas grazas a vos. Un saúdo, ata logo. Hasta logo, chao, chao.